Os nenos somos o futuro, somos saúde e esperanza para a humanidade. Somos a forza do cambio, somos importantes na sociedade e no mundo. Debemos ser parte do cambio, debemos actuar e facer do mundo un lugar mellor. Debemos dar a man aos nenos máis necesitados. O cambio empeza por nós mesmos, podemos facer a diferenza. Todos temos dereitos, pero tamén temos deberes e obrigacións. Temos o deber de estudar e ter boas notas, respetar os bens e respetar o noso corpo e dignidade, respetar a paz e a convivencia entre as persoas sen distinción de raza ou sexo. Non debemos discriminar os máis débiles nin abusar. Colaboramos todos e todas para construir un mundo mellor.